Aquí temos baja de mar no Carromeiro novo, o Carromeiro pequeno, e como vemos a canle pequena pechada casi toda polo mar. Aí vai o paso de mar aí. Aquí está a canle pequena, por onde pasan mercantes tamén, cun calado máximo de 8 metros en baixa mar, escorada, completamente pechada, Eso que temos mareas sapamortas, lúa increscente, pero eso, bajas de mar, según os partes, de 8 a 10 metros hoxe. Aquí temos a situación.